A miña historia co galego. Unha iniciativa do EDLG da Escola Oficial de Idiomas de Lugo, porque todos e todas temos unha historia co galego. Vanessa Álvarez, alumna de portugués. Boas a todos, o meu nome é Vanessa Álvarez e vou-vos a contar a miña historia co galego. Nacín nun puebliño chamado Aguiño, que é un pueblo da costa de Galicia, e tive unha infancia ali moi feliz, rodeada de xentiña que falaba o galego no seu día a día. Sen embargo, o meu vínculo co castelán era moi forte porque a miña nai é argentina, entón falábamos o castelán con ela e máis cas súas amizades no día a día, porque ela non tiña uns conocimientos do galego pois profundos. Aínda así adoitaba intentar aprender e ter unha conversación básica que a xentiña pois en galego, non? Conforme fun medrando, mudámonos á cidade e ali sí que adoitaban empregar o castelán, incluso na escola, inda que estudiábamos a lingua galega, pois na meirande parte das asignaturas e máis nos descansos, os nenos non solíamos falar o galego, a non ser que foran dunha aldeiña ou duns puebliños como Daguiño. Cando empecei xa na universidade, o bo que tiña era que viña xente de todas as partes de Galicia, ademais de que viñeran de outras comunidades. Pero isto facía que o número de xente que falaba o galego fose un poquinho máis alto. Entón, sempre me facía sentir como na casa. Cando empecei xa no mundo laboral, unha das cousas máis bonitas foi que lexín unha rama na que a xente adoita empregar o galego e que dedícome pois ao mundiño da sanidade e estou en contacto sempre con xentiña maior. Eles sempre empregan o galego no seu día a día e síntome arroupada. Inda que este traballando moitas horas ou quizás o traballo sexa un pouquiño duro, eso sempre me fai sentir acollida. O mellor do galego para min foi coñecer a miña parella, porque el é dun pueblo lucense de Becerreá, máis ben dunha aldeiña, sempre adoita falar o galego no seu día a día. De feito, é moi extraño escoitarlle o castelán, non lle queda ben. O mítico, non? Que sempre che enseña palabras novas, a verdade é que me sorprende moito nese sentido. O bo que ten cambiar de zoniñas de Galicia, que foi o que me pasou a mí, que me mudei a Lugo, pois que conoces varias vertentes do galego e ao final adoitas o galego que a ti che gusta, non? O galego co que te sintes pois segura ou pois que te sintes cómoda, porque ao final inda que hai varias variantes, tú sinteste cómoda co teu galego, non? Co galego que che acolle no día a día. Se tuvera que escoller unha palabra favorita en galego, sería morriña, porque eso é o que sinto cada vez que non estou preto del, cada vez que non estou na casa. A miña historia co galego é un podcast do EDLG da Escola Oficial de Idiomas de Lugo, encuadrado no proxecto didáctico integrado Radio na Biblioteca. E ti, tamén tes unha historia co galego? Mándanos o teu audio, vídeo ou texto ao correo do EDLG eoi.lugo.edlg@edu.xunta.gal.